Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns, a librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais. Benvidos á Escola de Pais. Hoxe imos ter un programa aburridísimo, pero aburrido, non imaginades o aburrido que vai ser o programa de hoxe, porque imos falar de filosofía, e todo o mundo sabe que a filosofía é moi aburrida, aínda que forme parte da nosa vida, aínda que todos os días dun xeito ou doutro estemos filosofando, pero hai, benvida Eva, benvida Celtia, benvida Concha, despois vos presento xa como mandan os cánones, pero hai esa crenza, non, de que a filosofía é aburrida. Dúas filósofas. Pois nos divertímonos moito coa filosofía. A verdade é que para mí foi unha pasión e foi unha época feliz e sigue sendo unha época feliz. Non me vexo dando clase de ninguna outra cosa. Pero que é certo que ao longo dos anos, todos aqueles que estudiamos nos tocou filosofía, sempre era como, filosofía. Bueno, a mí, yo tengo que decir que a mí es que me apasiona la filosofía. Es decir, a mí me gusta como... forma parte un poco como del arte de vivir, ¿no?, que decían los griegos, y considero que a día de hoy es más necesaria que nunca. Es una forma también de evolucionar en el pensamiento. Yo la considero, y por eso es uno de los motivos de que estemos hoy hablando de eso tamén. Pero por que a xente ten como a esa lenda, non, da que filosofía ao final é como memorizar unha serie de datos, de biografías, de teorías, cando a filosofía é eminentemente práctica, non? O mellor porque a filosofía tampouco tivo unha das historias máis afortunadas, pero levándoche a contraria aí claramente, a filosofía, ao contrario, nos divirte moito, porque fai que vexamos a realidade cunha lupa na que os acontecementos máis banais que che poden acontecer no día a día se fagan hiperdivertidos porque os comprendes. E a comprensión e ese feedback a realidade é para escacharse a rir. Bueno, entón, imos presentarvos, non? Imos facer as cousas xa un pouco de boa filosofía e boas maneiras. Concha David, de aprendereducar.org Galicia, benvida. Hola, bien hallado. Eva Garea, que regresa despois dunha chea de tempo que non viñas. Pois sí, é que os filósofos nos perdigamos pouco. Sí, contades as aparicións, non? Sí, claro. Ti eres profesora do IES de Ames, eres licenciada en filosofía, e das clases de filosofía. Sí. E Celtia Laya, que é profesora do Colexio Fingoi, é a coordinadora da Olimpiada Filosófica de Galicia. Aí está. Benvidas as tres. Que pasa ca filosofía? Pasa que estamos de moda. Salimos en todos los medios de comunicación. Porque protestades. Claro, porque si non pensas, Fagamos estorba. Fagamos memoria. No mes de maio, todos os filósofos de Galicia comenzan unha recollida de sinaturas e acaban presentando no Parlamento ao redor de 8.000, creo que eran 8.200, para que se tome en conta a filosofía, porque dinse cousas como que a filosofía está casi extinguida, está en perigo de extinción, non? Bueno, contoche un pouco como foi o proceso. A verdade é que levamos uns anos desde a aplicación da LOMCE en que a filosofía se tomou a decisión a nivel das autoridades ministeriais de que pasara a ser unha formación optativa para o alumnado, en concreto optativa única e exclusivamente para o bacharelato de Humanidades e de Ciencias Sociais, e iso fixo que, aínda que tiñamos unha asignatura, é un caso curioso da filosofía, porque é a única materia no ensino secundario que obligatoria só é un ano. E calqueira alumno ten que pasar por filosofía ese ano sin que esa materia teña continuidade, cal 11. Vale. Entón, o que estábamos vendo nos últimos anos é que a filosofía, queda como algo anecdótico, casi. Efectivamente. E logo é unha materia que efectivamente ten esa tradición que a veces pesa moito, non? De ser unha materia difícil, pesada. Eu creo que non é, e depende, bueno, como todas as materias depende un pouco do profesorado, non? E das circunstancias que te toque. Pero sí que é verdad que ten esa especie de
de tradición en riba, e entón iso fai que moitos alumnos, xa veremos tamén ao longo do debate, dadas as características da sociedade de hoxe, non elixan, e entón estamos vendo que claro, que na panorámica dos centros e que se están restringindo, e siguen todavía, porque todavía non temos a orden en riba da mesa, que cada vez se convirte en unha situación máis anecdótica, non? A elección desta materia, e logo, claro, non elexila, se restringe o profesorado, co cal o ano seguinte, inda que houbera alumnado suficiente para elexila, como xa non hai profesorado, non se oferta, e entón entrábamos en unha especie de bucle, non? E de serpe que se morde a cola. Entón, en esas circunstancias, o profesorado de filosofía toma a decisión, primeiro de falar coa consellería, non? A ver en que medida aquí en Galicia se podía paliar a esta situación, porque en outras comunidades autónomas xa o habían feito, había 7 comunidades autónomas que xa habían paliado un pouco esta situación. Nos entendíamos que era necesario paliala, non tanto polos postos de traballo que pudieran ir asociados a eso, porque nos parecía unha perda para o alumnado e para a formación do alumnado, sobre todo nos cursos terminales, non? E, bueno, en principio a Consellería non quiso tomar cartas no asunto e entón iniciamos esta campaña, non? Coa intención, ademais foi unha campaña moi afortunada, porque foi a intención de leválo á calle, á rúa, porque nos coincidiu en pleno mes de xunio, prácticamente non tivemos tempo de organizala nos centros, en realidad non foi unha campaña que se levara aos centros, xa decidimos de principio que non era o sitio adecuado para levala, porque, bueno, nos centros hai compañeiros que teñen outras materias, entras en un choque de intereses, de realidades, vale? Tampouco nos parecía ben, en principio, esta idea de leválo ao alumnado, que podía parecer unha manipulación, non? Tamén do alumnado que tes nas aulas. Entón, bueno, pues nos lanzamos á rúa con unha mesa de camping, en plan tradicional, non? Entón, 8.200 asignaturas son de xente anónima, non anónimos porque para participar, pero son xente de rúa. Sí, xente da rúa. A verdad que nos lanzamos á rúa, algúns compañeros puseron mesa nas plazas de Ferrol, pusemos mesa en Ourense, en Pontevedra, nos dedicamos todo o verán a recorrer as vilas, e a poñer a mesa ali, chamábamos os medios de comunicación para avisar que íbamos a estar, coa sorpresa de que a veces nos encontramos con que a xente estaba esperando a que chegáramos para firmar. E ao final foron 8.200 asignaturas que xa están presentadas no Parlamento. Sí, e que se recolleron en un tiempo, vamos, breve. Cando empezamos nos parecía que 2.500, que eran as que necesitábamos para ir ao Parlamento, iban a ser, bueno, complicadas. As 2.500 as tiñamos o día 20 de xunio, xa tiñamos as 2.500 e decidimos seguir ca campaña todo o verán, porque, bueno, tiñamos tempo libre e algúns nos chamou esta idea, non? Están presentadas no Parlamento, xa foi o debate parlamentario, todos os grupos, a verdade é que a resposta dos grupos parlamentarios foi espléndida, de todos eles, desde o PP hasta o grupo máis minoritario da Cámara, se volcaron con nós desde un principio. Teño que decir que o trato no Parlamento foi exquisito, a verdade é que a mí me sorprendeu, non había estado nunca no Parlamento, ni así en contacto directo, ni cos grupos, ni cos servicios xurídicos, foron todos super amables, e nos recibiron moi ben desde o principio. Tivemos a defensa o día 18, todos os grupos asumiron por unanimidade, que tamén é... Sí, asumírona por unanimidade, que é tamén moi llamativo e moi especial, porque é rarísimo que un Parlamento asuma algo con unanimidade. Normalmente, aparte, aínda que o asuman os grupos, normalmente presenta dos grupos a defensa, en este caso se falou con eles porque nos queríamos que fora unha cousa de todos, que non houbera partidismos nesto, non? Porque creemos que a educación ten que ser algo consensuado entre todos. Entón, se decidiu a través do presidente do Parlamento tamén, que foi unha persona moi amable con nós, que a idea sería que todos tiveran o mesmo tempo para defender a proposta e que todos tiveran a mesma... Fíjate que se me está ocurriendo que este podía ser un buen punto de partida, ¿no? Para que por fin tuviésemos, ojalá se dieran las circunstancias a nivel nacional, una ley de educación también por unanimidad. Se me está ocurriendo al hilo, también puede ser porque precisamente vosotros por el hecho de, digamos, entre comillas, ser filósofos o quitándole las comillas, que lo presentasteis y lo supisteis presentar también sin que se percibiese ningún tipo de sectarismo o partidismo particular, y pienso que eso también formó parte del éxito del resultado final, ¿no?
A verdad que foi interesante, porque fomos intentando cumplir co protocolo máximo posible, non? A idea era non molestar a ninguén, que todo o mundo se sentira invitado a participar na reflexión. A verdad que nos encontramos con apoyos en todos os grupos parlamentarios. Antes, es decir, que la filosofía es el arte de vivir y en este caso creo que los parlamentarios lo entendieron así y además por la importancia, yo creo que en el momento actual es muy importante la filosofía en los niños, es decir, la aplicación de esos términos como tales de filosofía en el pensamiento de los niños, ¿no? Con respecto ao que está dicindo Eva, é importante ter en conta o que sinalas, que a cidadanía leve ao Parlamento, á Cámara, esa proposta, non? Que non sexa partidaria, porque, ao final, a labor da filosofía é analizar a realidade e tamén en este sentido que a política está tan desvinculada da sociedade, repolitizar, non? Decir, a cidadanía pode tomar cartas nun asunto tan serio como este, non? E, de feito, moitas das anécdotas que contábades e que vivimos recollendo sinaturas era que xente iba a afirmar porque era pola filosofía e el lembraba ou ela lembraba que cando tivo filosofía pois tivo realmente unha pegada importante na súa vida e que tiña que apoiar tal cousa, non? Entón, pois, iso se percibiu moi ben. Con respecto a que isto, que é certo que foi no final do curso escolar, a presentación no Parlamento xa estaba co curso escolar comezado, entón nas aulas se levou alumnado a defensa da PNL e o alumnado tamén vía que hai unha vía ao mesmo tempo para reclamar cousas no Parlamento e esta era unha delas. Entón é genial para dar clase isto, para simplificar como se poden demandar cousas a un nivel realista. Mirade, fixemos isto, non? Unha actividade, unha acción política organizada, ben artellada, se poden facer así cousas, non? Pero con educación, con respeto, digamos, sin partidismos, exacto. Con un argumentario, que foi moi importante, porque todo o noso traballo na Cámara, dos que estivemos aí desde o principio, que non fomos todos, claro, íbamos unha representación nada máis, foi levar un argumentario moi sólido, co que discutir cos distintos partidos, as razóns que nos levaban a plantexar eso, creo que eso tamén foi crucial, non? Porque nun mundo... Bueno, temos xa explicado por que está desde moda, temos xa explicado as vosas reivindicacións, ímonos sumerxir xa no que era o tema de hoxe, que é a filosofía. E comezamos, se vos parece, cunha pregunta obvia, que é para que serve a filosofía? Eu lin que algunha compañeira vosa dicía a filosofía serve para axudarlle os nenos a pensar e construir, os nenos e nenas, a pensar e construir. Sí, sin dúbida. Sirve para a cantidade de cousas. Sirve, eu creo que é moi difícil non decir unha sentencia para que sirve a filosofía, porque a filosofía sirve para todo e ao mesmo tempo o feito de facerte esa pregunta tamén é filosofía, non? É como algo metafilosófico, está todo un pouco aí, non? O feito de que te fagas a pregunta de para que serve xa a propia pregunta. Te permite pensar. Claro, xa ten lugar o pensamento aí, entón xa se activa algo e aí xa decorre a filosofía. Entón, sirve para moitas cousas. Mira, o alumnado, eu dou filosofía en primaria e dou filosofía en secundaria e en bacharelato. Entón, é moi interesante ver, e o comentaba outro día con unha compañeira, como o alumnado de bacharelato, de segundo de bacharelato, que en estes momentos está... Porque en Fingoi, dos poucos centros no que ainda segue a ser unha asignatura obligatoria, non? No meu cole, como un centro privado, pois está artellado un pouco de outra maneira, non? Temos en quinto de primaria e en sexto de primaria filosofía e despois en segundo de BAC, que é a historia da filosofía, que é un pouco a orixe así da reivindicación. No meu cole é optativa, obrigatoria non pode ser porque non entra nos parámetros da CIUGA, bueno, da BAU, da nova proba, non? Pero é optativa para calquera modalidade. O sea, poden escoller os de ciencias, os do bachillerato sociais, pode que escoller a calquera. E despois as que son obligatorias en todos os centros, que é primaria, o sea, de primeiro de BAC e a ética, non? A filosofía en cuarto. E, bueno, e despois as desvalores, pero máis propias da filosofía aí. Entón, claro, están as dúas vertentes. Eu teño a maioría do meu alumnado de Historia da Filosofía de segundo de Ciencias, que sí tiveron no centro oportunidade de collela, e despois, traballo tamén con primaria, que é un ámbito interesantísimo para traballar a filosofía. Me parece fantástico, sí. Sí, porque, de feito, moitas veces, temas que estou facendo con segundo de BAC, que son temas complexos, os levo a primaria, non desa maneira plantexados, claro está. Adaptados a la edad. Totalmente, pero a través de preguntas, dos seus propios intereses, e, bueno,
saen cousas increíbles. Como exemplo, outro día estábamos falando da revolución, porque é o tema da Olimpiada, entón estamos empezando a traballalo, e, bueno, a cousa está candente, como para non traballar o tema, non? E entón, pois, se acabou discutindo en quinto de primaria si na revolución había amor ou non había amor. Ou seja, os rapaces saliron da miña aula, despois pasaron 2 horas, tiveron comedor, e os rapaces no comedor estaban debatindo sobre si na revolución había amor ou non. Claro, imagínate o profesorado que se achega ao comedor e me di, mira, que pasou en filosofía para que os rapaces de quinto estén debatindo sobre isto. Idade? Pois quinto de primaria. Sobre 9 anos. Sí, 9 anos. Me parece genial. Anos, sí. Me parece genial. Claro, e despois que eles demandan, non? O que empezan este xogo de pensamento, que, bueno, tes que artellar moi ben, porque é unha maneira na que unha forma de traballar na que se traballa moito a escoita, a participación, están nunha idade que é bastante egocéntrica a hora de dicir cousas, entón teñen que traballar moito a escoita e lles custa, e o turno de palabra tamén lles custa. Pero claro, isto é transversal para calquera materia, e para a vida, non? Cando Teño que seguir con Celtia porque dixo unha cousa no aire e ten que explicar, que pode explicar o que é as Olimpiadas, porque ela falou, está moi candente polas Olimpiadas, claro. E xente non entende que Olimpiadas son. Son as Olimpiadas, a Olimpiada Filosófica de Galicia. Aí está, sí. Bueno, nas que vos participades, supoño, non? Sí. Entón podes explicarlo tamén un pouco entre as dúas. En que consiste? Levades a terceira, non? Quinta Quinta. Sí. Pero despois isto ten un nivel estatal, incluso. Sí, ten varios niveles. E internacional. Tamén? Tamén, sí. Sí. Hai un nivel autonómico, un nivel estatal, un nivel internacional. A verdade é que empezamos como unha iniciativa tamén de un grupo de profesores que se nos ocurriu, que sería boa idea, as que me conto eu e o grupo no que traballo, que sería boa idea darlle un espacio ao alumnado para que salira das aulas, para que a filosofía salira das aulas e se adaptara a dúas cousas, basicamente, unha reflexión, claro que é a nosa ferramenta, evidentemente, pero a reflexión sobre temas de actualidade. O ano pasado, por exemplo, o tema foi interesantísimo, foi novas tecnoloxías e identidade humana, non? Acabamos de ver toda a polémica que surdiu cos coches eléctricos, non? E quen toma os coches autónomos, e quen toma as decisións, non? E todo isto é un debate moi interesante, saleu o ano pasado nas Olimpiadas, os rapaces se moveron moi ben nese terreo, a verdade que fixeron cosas moi brillantes, dá gusto ver que salen da Olimpiada, se van a comer e siguen discutindo de filosofía ali entre eles e contándose. É moi emocionante, a verdad. E nos interesaba eso, e nos interesaba tamén, por outra parte, que os rapaces achegaran a filosofía a novas linguaxes, non? Por exemplo, a linguaxes que tradicionalmente non foron linguaxes filosóficas, como a fotografía, por exemplo, non? Repensar a realidade a través das fotografías e da expresión fotográfica. E sobre todo que ahora é como todo moi instantáneo, non? Sí, pero falta esa reflexión. Eu sempre digo que a filosofía... Pero tamén un ano, non sei en que edición foi, a xente de Boadora, que son do máis moderno reino teatro actual, participou en... Sí, hai un... Moderno ben entendido, a min o que fai Boadora pareceme fantástico todo. E están recoñecidos a nivel internacional, hai pouco viñan de Francia de facer unha montaxe. Estiveron participando tamén nunha das Olimpiadas. E participou Inversa Teatro, porque sempre lle reservamos un espacio lúdico, digamos, tamén a formas de expresión creativas que nos parece que son fundamentais no noso traballo, non? Non este xogo de descubrir novos textos, novas formas de enfrentar a realidade coa fotografía, co vídeo, non só logo teñen os seus espacios dilemas morais, que nos parecen moi importantes, e normalmente solemos recoller dilemas morais que teñan que ver, non? Co que está pasando na actualidade. Pois, por exemplo, este ano que temos Revolución e Utopía, aínda non lanzamos, isto é unha primicia, non lanzamos todavía os dilemas morais aos centros, non? Pero algúns teñen que ver, por exemplo, coas consecuencias dunha revolución, non? E hasta que punto a persona ten que asumir ou non as consecuencias dunha revolución. Cataluña, por exemplo, efectivamente, non está así, porque os dilemas morais deben de ser un pouco máis amplios, non? Para que as emocións non se movan, que este é un dos caballos da batalla da filosofía, precisamente, non? Que a búsqueda da reflexión para manter as emocións en un suxeitas, non un segundo plano, porque somos seres emocionais, non? Pero esas emocións teñen que estar controladas pola reflexión, e iso requiere un traballo, non? De abstracción, de separación do problema concreto, para poder ver, se actúo así en esta circunstancia, por que non vou actuar da mesma maneira cando o problema me toca emocionalmente, non? Entón, bueno, eu vexo que os rapaces... E participan
ao redor de, bueno, nas últimas, ao Isto redor de sabe 25 máis, centros, non? Sí, mira, o primeiro ano que lanzamos a Olimpiada participaron 14, non? Era novidade, empezamos a mover e tal, e o ano pasado, que foi a cuarta, participaron 35. 35, claro. xa. De feito, alrededor de maio é cando é a convocatoria estatal, entón de aquí os seleccionados ou seleccionadas vamos a estatal e Galicia puido levar dous seleccionados e seleccionadas de cada modalidade porque superábamos os 25 centros. E os restos das comunidades dicían, pero como participou tanto? Pero que pasa en Galicia ca filosofía, non? Porque de repente están participando tantísimos centros nunha comunidade a priori tan pequena, porque hai comunidades como Castela-A Mancha ou Castela-León que abranguen moitísimos espados e moitísimos coles que, claro, non chegan a ese nivel de participación. Entón, claro, a verdade é que así que foi sorprendente. E desenvolves en cada un dos centros ou... Ten varias fases. A primeira sí, se desenvolve no centro, o profesorado de filosofía debe escoller un traballo de cada 10, isto solo nas modalidades de disertación e de dilema, que son as que levan a unha expresión escrita, e debe seleccionar un de cada 10, porque botando contas o ano pasado, vendo cal foi o número de participación, tendo en conta este traballo que se fai nos centros, eran 1000 alumnos e alumnas. Entón, claro, non podemos desplazar a 1000 persoas un día á Facultade de Filosofía de Compostela, porque xa desplazando a 200 é como, está chea a facultade, que pasada, non? Como desplazar a 1000. Entón, se fai esa preselección e as idades dos participantes? Pois van dende terceiro da ESO hasta segundo de BAC. Pois son 14 anos, 14 anos a 17. Hasta 17. Depende da modalidade, a foto e a vídeo sí que se pode presentar calquera, pero dilema está contemplado para terceiro e cuarto e disertación, que é un traballo, non, que require unha profundización máis tal, primeiro e segundo de BAC. E é moi acertado este sistema que o ano pasado fixemos por primeira vez, que foi antes de facer o acto final, onde hai esta participación do teatro e demais, que facemos algo lúdico, pois hai unha proba presencial na facultade, onde o alumnado vai á Facultade de Filosofía de Compostela a escribir sobre o tema da Olimpiada, non? O ano pasado Novas Tecnoloxías e Identidades Humanas, este ano Revolución e Utopía. Entón, claro, o panorama do ano pasado, non me lembro agora do día, 17 de febreiro, creo que era, da Facultade de Filosofía, de todas as aulas repletas de alumnado, escribindo e pensando sobre un tema, o profesor da facultade alucinaba. Se quedaba mirando. Claro, de repente a Facultade de Filosofía estaba abarrotada de xente nova, moi nova, que seguramente se non é por isto, non chega a pisar a facultade na vida, non? Entón, claro, todo, é o que dicía ao comezo, non? É todo moi emotivo e de repente, cando van a estatal e cando viaxan e de repente coñecen a xente de outras comunidades, que o único nexo que teñen en ese momento en común é a filosofía, algo pasa aí, non? Algo se toca dentro deles que chegan e din que había sido Olimpiada e que é moi intensa, porque hai xente tan diferente que te quedas... No, iba a decir que a mí me gusta moito toda a fase da Olimpiada, pero me gusta moito a fase final, porque os rapaces teñen que na fase final xa os seleccionados, os 4 últimos seleccionados, defenden públicamente o seu traballo. Non o leen, deféndeno. E iso significa que fan unha presentación en público do dilema moral ou da fotografía, que tamén a teñen que defender, ou do vídeo, explicar por que chegaron a ese proceso de reflexión. E logo a xente do público e o tribunal pode facer preguntas. Entón, os ves como se crecen, non? Cando, de repente, e o fan realmente moi ben. O sea, é un exercicio moi completo, porque toca todas as competencias. Tamén aprenden oralidade, aprenden de todo. Público, a defenderse... Es que, vamos a ver, uno de los motivos por el que a mí me ilusionaba especialmente traer este tema aquí a Escola de Pais es porque yo creo que existe un gran desconocimiento de lo que es la filosofía en sí misma, es decir, están acostumbrados a pensar que, bueno, que la filosofía es estudiar pues, a Aristóteles, a Platón, a Sócrates, tal, y como que eso nos queda como muy lejos, ¿no? Vamos a estudiar cosas más modernas porque es lo que van a necesitar para su vida diaria, cuando la realidad es que la filosofía les enseña a pensar. Y a mí, que, bueno, como sabéis, estoy en ese proyecto de aprender a educar y me encuentro con chicos, pues bueno, pues eso, desde los 9, fundamentalmente, ¿no? Desde los 9 hasta los 17 años, pues hay alguno más, que incluso de 40, pero bueno, eso ya lo vamos a dejar a un lado,
que el gran problema es que no saben pensar y no saben tampoco ni tan siquiera recibir los mensajes. Yo pienso que una de las cuestiones importantes, y en eso, Celtia, cariño, yo me pongo en este lado de Eva, pero porque la conozco como profe, ¿vale? Por ejemplo, conozco la forma de ser, la forma de pensar y de actuar de Eva como profesora de filosofía, pero más allá como persona, y entiendo que el hecho de transmitir una serie de valores a los alumnos me parece terriblemente positivo. Es decir, no es solamente decirles quién es Platón o quién es Marx o quién es Gandhi o quién es Buda, no, es enseñarles a pensar. Yo creo que esa es la importancia que se debe de ver en la filosofía, es decir, que no es enseñarles el pensamiento de unos filósofos, sino que es trabajar en sí mismo el mundo de la filosofía, y de ahí que sea tan importante, y el hecho de que en colegios como el tuyo, desde quinto, es decir, desde los 8, 9, 10 años, se esté dando filosofía, me parece interesantísimo. Mira, hay una cosa, si me permites, que quería, antes de que se me olvide, que siempre se repite mucho, es que la filosofía enseña a pensar. Yo creo que a pensar enseñan todas las materias que tenemos en la enseñanza. Yo creo que más que enseñar a pensar, la filosofía da que pensar. Da que pensar. O sea, te pone delante de problemas que de repente no te habías parado nunca. Yo esta mañana estaba explicando Platón, ¿vale? Estaba explicando Platón y estaba explicando el ciclo por el que pasan los estados con los distintos sistemas de gobierno, ¿no? Que es una de las cosas por las que empieza el pensamiento platónico. En realidad, Platón tenía un problema que es nuestro problema, el problema de un mal funcionamiento de la democracia, el problema de la corrupción que estaba generalizada en Grecia. Es un problema como el nuestro, ni más ni menos. Es decir, los problemas que se planteaba Platón no hemos cambiado tanto, entonces. No, y yo terminaba la clase de esta mañana comentándole... Esto falas con calquera escritor de novela histórica, a min dixeronmo 25 entrevistas. Son xente que normalmente está a traballar moito con documentación antiga e sempre che dio o mesmo. Os problemas son os mesmos, os vicios son os mesmos, o que cambia é o decorado, pero... Claro, sí, o ser humano. A reflexión, entón ti podes estar enseñando Platón e estar falando da democracia de hoxe en día, de como solucionar os problemas. A lo mellor non che gusta a solución que propuso Platón, igual que non nos gusta a solución que propuso Puigdemont ou a solución que propón Rajoy, pero o problema sobre o que se debate, claro, aí está o xogo. Se ti propós unha enseñanza memorística, claro, te cargas a asignatura, igual que te cargas a historia, ou que te cargas calquera outra materia. Estaba a pensar, afondando ainda incluso máis no de que pasou ca filosofía, non? Que nos 80, que todo era moito máis plural, moito máis libre, todo máis incluso incorrecto, non? Porque viñamos de onde viñamos, dunha dictadura, e abríase todo. Os filósofos formaban parte da sociedade, os filósofos salían en televisión, os filósofos habían nomes de filósofos que coñecíamos. E quizáis que a chegada do capitalismo e consumismo máis absoluto dos 90, todo agora, feixos esta pregunta de para que sirve? Non, como se todo tivera que ter unha utilidade económica, non unha utilidade materialista, non? É que, con respecto ao que falabades, que ten relación con isto, aparte de apuntar o que dieva a filosofía, faite consciente dese proceso, sabes? Fai consciente dese proceso, e non só dese proceso, senón que fai consciente de todo o que estades falando, pero ao final o pragmatismo que é, pero ao final o rendemento económico que é, ao final que sentido ten isto para vivir unha vida plena ou menos plena. Quero ser consciente do momento no que vivo, quero que pasen moitos momentos rápido porque iso me dá máis cantidade, máis... Non, entón claro, no momento en que serve para plantexarse ese tipo de cousas, hai un parón, e aí é cando comeza, non sei se a mellor vida ou a vida máis plena ou como din os alumnos, pois vaya rayada ou o que sexa, non? Claro, pero e con respecto ao que dieva do de Platón, o máis curioso é que cando plantexas isto de Platón se dan conta eles, o segundo e elas, non de, pero isto pasa hoxe, pero, profe, en que ano dixetes que nacera Platón?
Claro. Creo que tú a frase que ti dis que grazas á filosofía os rapaces e as rapazas aprenden que teñen que respectar o que din os demais. E antes, por outra historia, estades a falar de ás veces os diálogos que se dan en Facebook e demais, e aí habería o mellor que aplicar moita máis filosofía, non? Aprender a respectar eso, a opinión que ten o outro, ou a reflexión que ten o outro. Eu sempre lle explico aos alumnos, e lle explico cos gregos tamén de novo, non? Porque vivimos nun mundo que estamos reproducindo dous modelos, basicamente, o modelo dos gregos e o modelo dos romanos. Ainda yo explicaba eu aos alumnos, os gregos creían na ensinanza pública, os romanos na ensinanza privada, é un debate que todavía temos sobre a mesa. Os gregos creían que o coñecemento tiña que ser unha transversalidade e unha cuestión dialóxica de discusión entre todos e de respeto e de tolerancia. Os romanos creían que a escola tiña que ter unha utilidade práctica e entón se enseñaba dereito, política, tal, o sea, son dúas versións do mundo que todavía estamos vivindo nelas, non? E forma parte tamén del pensamento divergente. Efectivamente, bueno, o caso é que cando ti planteas isto cos rapaces, unha das cosas que xurde con respecto a respeto polas ideas dos demais é o debate acerca dos límites da tolerancia. Claro, eu sempre lles explico, unha cosa é poder expresar o que queiras, ti tes que respetar aos demais. Unha cosa é respetar. Ahora, respetar non significa aceptar, sin máis. Entón, que opinións hai que tolerar? Vale? E entón eu sempre lle digo mesmo, onde temos o punto de inflexión na razón? Es decir, as opinións argumentadas que teñen un peso, teñen que valer máis que a opinión de un tipo que di porque me gusta, non? Entón, eso se aprende tamén en clase de filosofía, non? Porque cando falan, ao principio, bueno, sempre hai o que fala así, porque o falar non ten cancelas e solta a falar o que lle parece, non? Pero logo, conforme van pasando os días, eu con nenos pequenos, cos máis pequenos, cos de primeiro de eso tamén teño esa experiencia, non tan pequenos como ela, pero sí que teño tido uns debates acerca, por exemplo, da diferencia entre o bello e o sublime, me acordo en primeiro de eso que ainda se acordan eles, desa discusión que tivemos na clase sobre eso. Igual vou decir unha animalada, Igual vou decir unha animalada, pero o que me ven á cabeza, nenos e nenas que participan en filosofía, que traballan a filosofía, son nenos e nenas máis tolerantes, co cal é unha ferramenta, non digo que sexa a ferramenta, digo que pode ser unha ferramenta para combatir problemas como pode ser o bullying, o acoso. Están empezando a salir estudios, verdad? Sí, estábamos falando de eso ahora, porque, claro, filosofía, por exemplo, para nenos, eu recordo que coñecín a filosofía para nenos e os libros de Macio Lima o ano que empecé a traballar. E fai a friolera de 30 anos que levo nesto. E recordo que non tiña ferramentas, porque sales da facultade sin formación pedagóxica de ningún tipo e te soltan ali, nun instituto, e eu non sabía moi ben que facer. Entón fora unha librería que había en Coruña, me acordo que xa cerrou aí algún tempo, pero daquela estaba moi en auxe, era o período da LOCSE, non? E había moitos materiales en circulación. Este é outro tema, As librerías que pecharon. Hai pouco foi o día das librerías, que sería outro tema para falar. E aquela librería eu recordo con moito cariño, porque tiña un montón de materiais didácticos novedosos e estaban chegando a España os libros de Macio Lima, que foi o promotor en Estados Unidos da filosofía para nenos, que debe levar ahora mismo 30 anos en camiño. Entón, fíjate que, claro, a educación se lle piden resultados útiles moi rápido, pero a educación non podemos saber a utilidade que ten un sistema educativo hasta moitos anos despois, cando eses rapaces efectivamente teñen capacidades. E agora se están facendo na Universidade de Durham, fíxose fai nada un estudio sobre o éxito, porque en Inglaterra sí que está bastante extendida a filosofía para nenos, e se fixo un estudio dos resultados académicos deses nenos. Bueno, pois parece que neste estudio feito por unha universidade totalmente independente, os nenos teñen mellores resultados en matemáticas, mellores resultados en lectura, mellores resultados en escritura, por non falar xa das capacidades dialóxicas, que creo que son espectaculares. Que se fan máis analíticos, non? Quero dicir, a hora de observar as cuestións, de respetar as opinións dos demais, é unha observación... O de definir, por exemplo, claro, tamén, que é unha actividade difícil, definir, non? Os rapaces costalles moito, non? Entón, esa capacidade que teñen, bueno, pero define, que queres decir con isto, non? Párate. É que isto é moi emocionante. Que queres decir con emocionante exactamente, ¿no? Es que fíjate una cosa, los chicos de hoy en día, yo siempre voy al tema, digamos, con el que yo trabajo todos los días, ¿no? Fíjate que los chicos de hoy en día son muy poco dados a escuchar, ¿vale? O han sido poco enseñados a escuchar, entre otras cosas, porque no han sido escuchados.
Tamén porque vivimos nunha voraxe, claro, pues eso é lo que me refiero. Vimos todo ten que ser acelerado, levántate, rápido. ve al colegio, ven, come rápido, que tienes que ir a pasantía, que luego tienes que ir a la actividad, que luego tienes que venir para dormir, descansar. Y yo les digo siempre a los padres, eso sabes que lo hemos sacado aquí muchas veces, ¿qué tiempo dedicas a hablar con tu hijo y a conocer a tu hijo? Y de alguna manera a tener un debate, ¿no?, familiar con tu hijo. Claro, algunos se me quedan con la cara así diciendo de qué nos está hablando. Temos un problema co tempo, en xeral, de como xestionamos o tempo e o concepto que temos. Claro. Onte, por exemplo, saía o anuncio da lotería, que o dirixiu Amenábar, non? Sí, non lo vi. E entón, o que a xente toda dicía, de repente, en portais, xente, o que dicían os titulares, Amenábar fai unha peza para televisión de 19 minutos. Bueno, iba a decir un taco. Pois se Amenábar fai unha peza para televisión de 19 minutos, é case unha peli gratuita da Amenábar, que é un señor recoñecido con Óscar e demais. Entón temos un concepto co tempo, ten que ser todo como pequeno, moi curto, rápido, moi digerible, instantáneo, claro, sí, e así claro, se nos va la vida. claro. O sea, Hai un proceso, ese é un proceso contra que loita a filosofía desde o seu Claro, nacemento, claro. justamente. Ese proceso Por de eso é aceleración do incómodo, tempo, ¿no? eso de decir, Claro. non, me paro Exacto. e eu penso. Me paro e penso. Eso na nosa sociedade vende mal, por eso o declive da filosofía. Despois de salir de aquí vamos a ter un café filosófico no Airas Nunes, por certo, que estades invitados porque é aberto, libre e gratuito, sobre o tema da posverdade, que vai moi en relación con isto. Bueno, estamos facendo, empeza esta semana porque este xoves é o Día Mundial da Filosofía, un día que xa leva tempo celebrándose, inda que este ano decidimos darlle un pouco máis de empaque pola loita na que estamos e tal, pero está programado así pola UNESCO, que leva moito tempo reivindicando, por certo, máis filosofía no ensino. Contra a versión da OCDE, por iso vos digo, gregos e romanos siguen aí, non? A OCDE representa os romanos, a escola privada, a utilidade dos ensino, e a UNESCO reivindica máis a transversalidade, o pensamento creativo, e reivindica a filosofía. E entón vamos a ter un café filosófico sobre o tema da posverdade, que é o tema do noso tempo, non? Porque ti decías antes en Facebook, claro, todo é moi rápido, non? Todo son, aí agora contesto e contesto sin pensar, non? E emocionalmente que me pon, están falando de Cataluña e vai, boto aí todo, ainda que logo me arrepinta, non? Do que botei. O como es el caso de los padres, que como no tienen tiempo y tal, sueltan lo que primero que se les viene a la boca con los hijos sin darse cuenta que el niño tiene otra mentalidad, está a otro nivel y tendría que bajarse, hablar y dialogar con el niño y explicarle, manteniendo indudablemente su autoridad, su principio de autoridad, pero sí explicando y dialogando y respetando la opinión de los chavales, porque hay muchísimas veces, muchísimas ocasiones en que los padres dicen, ¡baba! Anda, ¿qué va a ser eso importante? Cuando para el chico eso es algo tremendamente importante, pero como no tenemos tiempo, volvemos al tema de tiene que ser rápido y ya, pues dejamos de lado. Claro, después cuando ese muchacho, nosotros queremos preguntarle algo, ya es él el que tiene prisa. A ver, ¿no? De feito, esa necesidade existe, está e se cubre. E o alumnado demanda na escola. A min me pasa, o comentaba ao principio, e non sei por que non rematei, que o alumnado de segundo de BAC está nun momento complicado, tenso e demais, eu non é a primeira vez que me piden, porfa, te podes quedar 1 hora ou 2 horas máis pola tarde porque queremos contarche que nos sentimos agobiados. ¿Ves? Queremos contarche que non sabemos como enfrentarnos a esta voráxine de veña xa, outro examen, selectividade, Entonces eu chego acá e digo, pero non falades na casa? Non, con isto non falo. O sea, como despois non falo disto, non? Ni con miña nai, ni con meu pai. E, pois, sí, me preguntan como me foi no cole, pero punto. Despois xa teño que meterme a estudiar e xa teño que tal. Entón, ao final, sabes, eles buscan, e elas buscan esa saída porque a precisan. E sí que o atopo moitas veces no entorno de filosofía, claro, es que ¿sabes? Volvemos a lo mismo, es decir, cuando los padres, yo les digo, ¿pero habláis como? Sí, en la comida. ¿Y qué le preguntáis? Dice, no, ¿cómo te ha ido en el colegio? No claro, ¿qué te van a decir? Bien. ¿Cómo has estado con los amigos? Claro. Estupendamente. Es decir, son preguntas que las respuestas ya las sabes. ¿Para qué coña le preguntas? Perdón, ¿para qué le preguntas? Concha. Perdón, eso me pasa por estar ahora mucho con los adolescentes. No, es decir, ¿para qué le preguntas si ya sabes la respuesta? ¿No? Pero, sin embargo, no se paran a hablar con ellos y decir, bueno, vamos a ver, ¿en qué situación te encuentras pues con respecto a tu forma de dirigirte a tus compañeros o de entenderte con tus amigos o de salir
o qué películas te interesan, o qué música tal. Es decir, no se habla de eso. O qué opinión tienes con respecto al tema de las drogas, o al tema del sexo, o al tema de... No, o sea, el otro día me decía un niño que de esos temas no hablaba con los padres. Un niño que tiene un serio problema, ¿no? Entonces le dije yo, pero mira, esto que me estás contando a mí, tú lo has hablado, y me dice, no. Y digo, ¿por qué no? E dice, yo que sei o que me va a decir. Me parece terrible. O problema nese caso xa non é o que falen agora, o problema é que tiñen que ser temas que estiveran sempre tratados, claro, non podes chegar con naturalidade. Claro, pero me refiero que tendrían que, por eso yo lo que digo, siempre 10 minutos, porque sé que después van a ser alguno más, ¿no? Pero 10 minutos de charla con los hijos sobre cualquier tema, y empezando desde muy atrás. Claro, non puede ser, en este caso estábamos hablando de un rapaz con 16 años, bueno, 15, que va a cumplir 16 ahora a finales de noviembre. E que dirían, ¿qué opinas del sexo? Rapaz, claro, ponse, de colores. Claro, pero porque sin embargo, rapaces, este é un tema que sale moito no ensino, por exemplo, e no entorno de filosofía moitísimo, porque esa sale, por exemplo, e de amor mogollón. Os miñas alumnas fixeron un traballo maravilloso fai uns anos, unhas cuantas alumnas, sobre a historia do amor en Matrix e a través do cine e da historia da literatura, e foi un traballo precioso e surdiu a través dunha conversación na clase. E que unha das cosas, por exemplo, máis significativas que eu vexo da filosofía con respecto a outras asignaturas, que a mí me pasa, non te digo que con 100% dos rapaces, pero pasa habitualmente, non? Que ti sales de clase e van 2 ou 3 detrás túa seguindo co tema de conversación. O sea, outro día me decía o profesor de biología, pero estábamos falando do universo, fíxate, o sea, con alumnos de humanidades, tampouco te creas, pero claro, estábamos ali co tema do demiurgo e tal, e logo salimos para fora e salimos falando do Big Bang e do universo e tal, e sabía o tipo de... Estivemos ali, porque tardaron, claro, tiñan a clase seguinte e nos retrasamos un pouco. E ao final lle dicen, non, marchade pa clase, que me van a botar a min a culpa, e tal, e me decía o profe de biología, pero de que estáis falando? Es que estaba moi interesante a clase, ¿no? Estábamos ahí sobre todo hay una cuestión, el tema seguro que era interesante, pero también había una cuestión interesante, y es que un adulto les estaba prestando atención y estaba respondiendo a sus preguntas. Ou eles contestando as miñas, porque eu creo que tamén hai o feedback, por exemplo, co amor platónico, ¿no? Que todos coñecemos o término, e en clase de filosofía unha das cosas que tratamos, non? Que é o amor, por exemplo, e que ten que ver ca beleza, cantos tipos de amor hai, entón falamos, por exemplo, outro día estaba lle dando unha lección de grego, non? As 10 palabras gregas para falar de amor, porque os gregos tiñan 10 palabras para falar de amor, non? Entón, de repente, claro, pero como tiñan 10 palabras para falar de amor? E isto nos entronca co que decías ti ao principio das linguaxes, non? Claro, que o grego, por exemplo, ten unha carga semántica moi importante, non? Moitísimo máis importante que o latín para nós, porque o latín non porque non teña carga semántica, sino porque a nosa lingua, ao fin e ao cabo, todos falamos latín, non? Latín macarrónico, pero latín, ao fin e ao cabo. En cambio, cando se enfrentan, por exemplo, ao pensamento dos gregos, que pode parecer moi lonxano, de repente descubre, non? Que unha cousa é o eros, que é unha cousa pasional e tal, e que distingue o eros da filia, non? E entón se plantease aí un debate super interesante, non? Entón terminan dicindo, pero eso non é amor, o amor ten que ter sexo e tal, pero entón e empezan a discutir, e cando te das conta tes que, como ti agora, revertir a situación, tes que facer de moderador para decir, pero que estábamos falando de Platón, se mal non recordo, non? Celtia, que son os diarios filosóficos que elaboran os alumnos? Pois mira, os diarios filosóficos, sobre todo o comezo primaria con eles, a veces o fago tamén na ESO, este ano non o fixen, pero sí en primaria, e o ano pasado funcionou moi ben, ademais, porque o primeiro ano, pois o que fixemos foi coller unhas libretiñas e todo o mundo tiña o seu propio diario filosófico, non? E a partir de aí había reflexións, ideas que eles iban poñendo de interese sobre temas que se falaban na casa ou non, porque en período vacacional, por exemplo, eles levaban o seu diario filosófico e a veces, pois, ou unha vez que marcharon de ponte, creo que fora, e entón tiñan que apuntar o día, a hora e o minuto no que se sentían aburrimento. Non? Entón, a partir de aí van recopilando momentos nos que estaban aburridos e por que creían que estaban aburridos e claro, imagínate o xogo que deu iso despois na clase, non? Que o aburrimento,
que teñen en común esos momentos para eu sentirme aburrido, pois normalmente non me prestan atención, pois normalmente, claro, empezan a sair unha cantidad de cousas tremenda. Pero o ano pasado o elaboraron eles o diario, fixemos ao principio de curso, como a cousa está máis fría e tal, e temos que vir do verán e demais, pois nós elaboramos as nosas propias encuadernacións con goma eva, con papel, con libretas recicladas e demais, fomos cosendo aí o diario para facer algo máis íntimo, máis persoal, no? Cada un poño o diario como lle apetecía, porque era íntimo, entón así tamén se familiarizan máis con esa ferramenta para escribir. Claro, en filosofía para nós actúo mediante a palabra, mediante o diálogo, pero tamén emprego un pouco a escritura, non sempre, depende da actividade. Pero tamén é importante, non? Que a traballar a oralidade está moi ben, pero ás veces, pois, se tivemos un debate de 10 minutos sobre un tema, agora eu escribo a miña conclusión. E a veces incluso é moi útil porque poño que eu penso de primeiras e despois reviso e relaboro a conclusión. E me dou conta que de repente cos comentarios dos 5 compañeiros ou compañeras que escoitei, isto xa non me vale. Teño outro pensamento sobre este tema. Entón é como... O sea, ao principio, antes de comenzar o debate... Escriben a súa opinión sobre... A súa opinión sobre, e despois ven como evolucionou, son conscientes... Claro. Eso es lo que me encanta, lo que me apasiona de la filosofía e de la forma en que lo trabajáis. É que é o momento, é o mesmo que falamos ao comezo, ser conscientes do proceso. Que pasou? Cambiou aí, non? Pasou algo. Incluso a veces... Bueno, e xa non me enrollo máis, que senón... Non podemos acabar xa, non podemos rematar. Último exemplo que é moi útil, non? A veces o que fago é plantexarles unha cuestión, entón dun lado está o sí, dun lado está o non, e entón eles se moven. Pois penso que o amor é isto, non? Entón os que creen que sí, se van para un lado, e os que creen que non se van para outro. E entón vamos preguntando e van argumentando. E en calquer momento se poden cambiar a súa opinión. E isto ao principio costa moitísimo, porque claro, quen se cambia? Eu pensaba que sí, pero despois se cambian con agilidade, incluso 4 veces, sabes? Cando van escoitando os diferentes argumentos... Pero lo importante que lo que transmitís es tolerancia. Claro. E flexibilidade de mente. Claro, que maravilla. Sí. Es que ahí está la importancia, por eso de que se dé filosofía, y ojalá se diera efectivamente a partir de quinto de primaria, porque los niños no son tan niños, ni tienen ese pensamiento tan infantil como pensamos a esas edades. Yo recuerdo, y con esto yo ya termino y así dejas que se despidan, quiero señalarlo porque es algo que me tiene desde hace mes y pico, una cosa así, que tuve un niño con esta situación. Fijaos que un niño de 9 años fue capaz de expresar de esta manera tan maravillosa una situación de maltrato. Decía o neno con 9 anos. Paso galego porque era a forma en que o neno se expresaba. E decía el, é que eu penso, mirando para min, é que eu penso que ninguén ten o dereito a magoar o meu corpo. Non che parece, Concha? Creo que foi a forma máis bonita, además, de pensamento, por un lado, dese neno, e por outro lado, tamén de expresión, ¿no? É dicir, ese neno ten 9 anos, por eso digo que sí que dentro de esas edades sería estupendo que pudiesen también tener un acceso a la filosofía, porque les haría llegar incluso con una mayor madurez a esa zona de secundaria que yo encuentro muy conflictiva, pasar desde esa parte de primaria a secundaria. Concha Laviz, moitísimas grazas. A ti sempre. Eva, Celtia, un placer por ensinarnos ou por lembrarnos o que realmente é a filosofía, que non era aburrida, que xa sabíamos, pero sabes como a xente, dixlle isto, quédanse. Claro, se ti lle dis que vais ser aburridos, xa quedan aí enganchados. Sino que é moi dinámica, e hai xeitos de facela moi dinámica. No, pero a mí me gustou como empezaches, porque os filósofos é algo que facemos sempre, empezar cos tópicos e as obviedades, e desmontar tópicos e obviedades é a nosa función, non? Pois hoxe non podíamos ter dúas convidadas mellores excepcionales para desmontar tópicos e obviedades. Moitísimas. E sobre todo por unha cousa, porque sempre hai no imaginario popular e na cultura popular moitos filósofos, filósofos de barbas, filósofos señores. É un placer que haya mulleres filósofas. Sí, sí, claro que sí. Moitísimas grazas, Celtia, Eva, Concha. A vos. Que a filosofía, como todo na vida, témolo que aprender sempre, temos que seguir filosofando constantemente, que tamén ás veces está denostado o término de filosofando, parece que é un fala barato, non, filosofar ben é reflexionar,
formar opinión e, sobre todo, o que dicíamos, ser moi flexible. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices. Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns, a librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais.